Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, dende os outeiros do noso macizo, quero poñer voz a un fermoso poema do meu polifacético amigo Suso Talento, sentindo non poder estar mañá na presentación dun dos seus poemarios, pero desexándolle moitos e merecidos éxitos. Titúlase Nos xuntou o destino. Mestura de amor, sae fogo entre os dous, onde nace o glamour que nos xudgue Deus. Amizade, mimo, verbas e agarimo, sentimentos, cariño, nos xuntou o destino. Xuntos polos beizos, mirándonos estaremos, flotar no leito queremos, amores eternos. Xuntos podemos seguir namorados, soñando como enanos, perdernos entre sonos. Gracias, Suso,